A nova farola comeza a coller forma. Vémolo xa nun xornal semanal no que tamén ollaremos para as feiras de antigüidades e de oportunidades. Comezamos. Moi boas tardes, esta semana comezou o formigonado da plataforma pola que circularán os coches na farola. A previsión é que esta zona se reabra ao tráfico antes de Semana Santa. Pero por que se vai tardar máis tempo en permitir que os coches circulen por ela? Pois porque o formigón, unha vez botado, necesita consolidarse, necesita endurecerse. Non vai a ser que pasen os primeiros coches e xa quede feito un desastre. Pero tamén se ia abrir polo entroido e non se fixo. Sí, pero porque naquele entón o tempo non acompañou, lembremos que coincidiu coa época da sucesión de temporais. Aínda así, sí que se permitiu as comparsas pasar por ali. Pero neste caso é moi diferente porque as previsións sí que van a acompañar e de feito para a semana prevénse varios días nos que se superarán os 20 graus. E como vai quedar a farola? Este é un bon momento para ver como vai quedar a farola, porque xa se pode intuir moitas cousas. Xa damos diferenciado por onde van pasar os coches e que espazos van quedar reservados para os peóns. Ademais, xa damos localizado onde vai quedar a farola. E se nos imos a outra punta da praza, onde se vai colocar a nova fonte. Unha fonte que os máis novos recordámola por ter estado na Alameda, pero que originalmente xa estivo na farola. O Concello mostrouse disposto a inutilizar a entrada dos garaxes que non paguen a taxa dos VAO. Isto débese a que últimamente estánse producindo numerosas baixas por motivos alleos aos habituais. E asociano desde o Concello a falsa crenza de que para ter o VAO non fai falta pagar. Comezarán a revisión polas rúas Sampaio e Pérez Biondi e só se inutilizarán se tras comunicar que non se está ao día no pago se fai caso omiso. Vanse crear novas plazas de aparcamento para persoas con mobilidade reducida. Tamén se farán cambios nas rotondas do Matadoiro e do Invictus. O Concello vai ampliar a zona de xogo do Parque de Figueiroa. Valenciaga Catering preparará o menú da Festa do Maior. O prazo para anotarse remata este luns. Presentada a nova edición das Santas Tapas que se celebrarán do mércores 1 ao domingo 5. 48 colectivos queren presentarse ás axudas provinciais para a mellora de locais. Juan Carlos Asorei organiza para este sábado un roteiro fotográfico polos muiños de Golfraiz en Partemarín. E o pasado domingo as irmás Porto recibiron o Premio ao Labor da Muller. Un Mameteigado acolleu o acto no que se destacou o papel de Pili, Ana e Marga á fronte da bombilla. Un premio merecido porque... De falar da bombilla e falar da estrada. Deronlle pulso e impulso durante décadas, converteuse nun referente indiscutible da nosa hostelería. A entrega do recoñecemento é máis importante vela que contala. Agradecer a Asociación de Veciños e Amigos da Estrada por pensar en nós para esta distinción, así como o xurado por apoiarnos. Agradecer tamén a todos por acompañarnos neste momento, aos nosos clientes, amigos e familiares, por felicitarnos e alegrarse por este reconhecimento. E este repaso do 8M rematámoslo cunha pequena conclusión. Un paso ao fronte, non solamente que pase unha muller ao fronte, senón tamén pasa toda a sociedade ao fronte. E neste punto imos xa coñecer algúns dos establecementos que participan aquí na Feira de Oportunidades e de Antigüidades. Comezamos con Tupperware, que, bueno, contábasme que vos realmente non tedes este nome, senón que sodes outra empresa. Eu teño unha mueblería no Souto de Bea e levo a representación de Tupper desde fai 7-8 anos. Teño cousiñas deles ali, eu me dedico a outro, claro, pero isto é como unha segunda actividade. Entonces vinimos aquí con o Tupper, porque é algo que tal, temos algo de artesanía e decoración, da tienda, e tamén traemos a representación da Termomispa aquí para a estrada. Por que vindes a esta feira? Bueno, levamos vindo moitos anos, eu agora con muebles xa non é posible vir, pero levo vindo casi desde que existe a miña, o sea, a mueblería con outro nombre, levo vindo toda a vida.
como Rebole Rosende, como Rosende Martínez e ahora como Valdovea, pero ahora eu por falta de infraestructura cos muebles non podo vir, porque non me é posible, pero sí que teño a miña representación aquí, que é algo máis sencillo para traer, e traemos o que podemos. Moitas gracias. De nada. As feiras de oportunidades e antigüidades tiveron unha afluencia aceptable. No caso das oportunidades existiu unha maior variedade de postos que en edicións anteriores. En canto ás antigüidades, contou con o mobiliario, decoración e artesanía antiga, e tivo lugar nun momento no que está en auxe o coleccionismo. E seguimos con Iván Picaño, benvido ao Xornal da Estrada, que vos trae aquí á Feira de Oportunidades? Nós solimos acudir todos os anos á de Oportunidades e á Feira do Moble, sobre todo nesta época vimos co tema do robós cortacéspede e despois en setembro vimos co tema de estufas e pois tamén co robós cortacéspede. Entendo que vos hai rentable. Sí, é unha feira na que non é tan visible como pode ser o tema da roupa ou outros complementos que xa leva a xente posto, como se suele decir, é unha máis de visibilidade, máis de saber que nos coñezcan, explicar un poquinho o produto, pero todos os anos sí que suele salir algunha venta e senón non estaríamos aquí, claro está. Moitas gracias. Nada, graciñas a vos. E así rematamos este xornal semanal. Moitas gracias por estar aí e vémonos.